pasar pola tua porta, levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amores te pretendo. O pasar pola tua porta, levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non che podo dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar, ou no pico, ou no fondo, ou no medio do lugar. Neste lugarín pequeno, amores hei de encontrar. Cartas pola lúa, saudades polas estrelas do ceo, memorias que te regales. Polo sol mandoche cartas, pola lúa, saudades. O traballo que levades facendo durante estes anos de documentación ten un valor que cada ano que pase nos daremos todos conta de que é incalculable. Así que, bueno, eu son seareiro do Alalá. Pagámoslles a todos para que o digan. Espero que queden moitos anos do Alalá, porque é moi necesario seguir facendo documentación sobre iso. Entón, nun dos programas que fixestes, en concreto, dos Ancares, vinte ali entrevistando nunha taberna a un home que cantaba unhas tonadas, cantou unha moliñeira con unha pandeira que tocaba unha muller e tal. E ali cantou un tema que se chamaba Cantiga da Montaña e me pareceu precioso, precioso, precioso. Así que collei un acordeón, anduve xogando durante uns días co tema, despois veo a percusión corporal, despois unhas melodías con violín e, bueno, e aí está, e estou moi contento dese tema, así que moitas gracias ao Alalá. No, gracias a ti por traérnosle, además, un tema que o deixou precioso. E eu pedinllo a unha nena
a sombra dunha carqueixa. Eu pedinllo e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Eu pedinllo e ela deu-mo, daquela non teño queixa. Estábaseme poñendo a pel de galiña de oírte cantar. Gustouche moito. Pero moito. Alégrome deso, E ti dicirme que non sabías cantar, que tipo? Home, é que non sei, canto máis ou menos pro meu gasto. Ti cando cantas? Contame, cando cantas? Bueno, sobre todo canto cando tomo un chupito. E vou por aí, de carnaval. Bueno, estamos tomando un, Ou estou nunha boda, ou estou nun bautizo, hai moitas reunións de moitas clases. Ou estou no carnaval. Pero a partir de aí no campo non podo cantar, se teño que traballar non podo cantar. Ai, que mentira, antes cantabas no campo, Sí, depende que nas labradas, nas fiadas, e cando estabas de capataz no monte cantabas, que o sei eu. Sí, e algunhas veces sí, Ai, non. iba no coche. Que cantabas? Bueno, aí cantaba o que me salía. A veces cantaba de todo. Vindima, vindima dobra, veciña da miña porta. Vindima, tua vida, camiña non vos te importa. Agora non canto máis, que se me acabou a gracia. Esta poquita que tengo llevo para mi casa. ¿Por qué no lavas esas palabras que están muy chocadas? En que estoy aquí cantando, que dirán están razón. Y dirán que estoy alegre, sabe Dios mi corazón. Eu caseime por un ano por ver a vida que era. O ano vai acabado, solteiriña camelera. Fago pan. Empanada? Empanada de pan de millo non che me gusta. Non. Faise tamén, que a facemos ás veces a miña nora. Pero A miña nora a mí non me gustalle gusta, moito. me gusta Pero máis. a Belino tampouco non lle gusta a empanada de pan de millo. Iso con huevos, con chourizos, con pedazo de touciño. Iso... Sabes moi ben a lección, ti. Mira, e como aturas a 15 mulleres ensayando na túa casa? Eu ás veces estou, outras veces non estou. Outras veces non estou porque estar con elas é romper a cabeza. Pero canta moi ben. Canta. Ou non? Non canta ben? Tamén, Eu sou no medio tamén das que borraja canto. ben. Borreja ben tamén. Ai, está Belino un pouco retorcido, Clara? Bueno, Non che bota unha peciña de vez en cando, Clara? bueno, de vez en cando, sí. Ah, e que canción lle cantas? A ver, mira pa aquí, Clara. Díjolle... Ai, non sei. Eu recito xa. Venga, va, pero cantalle unha, va, un cachiño. Voulle cantar unha que falan Mosende, porque Mosende nacín eu e a Mosende gustame moito. Moi ben, pois hai que falar de Mosende. Viva Mosende da Baixo, terra donde meu criei. Viva San Quiñé da Anteira, donde o amor estumei. Anda, Belino, que eso vai por ti. E antes de estar en Malvela, cantabades tamén? Sí, xa eu desde raparija, A mí de igual, pequeniña barrendo na casa, Sí, sempre estaba sí. coa radio Sí, eu encendida. tamén. Sempre me gustou. Despois cantar. Sempre me gustou Sí, bueno. cantar na casa. Sí. Corazón,
Radio Cos. Falábamos dun videoclip que tendes grabado de Sete Cuncas, e dicíasme, é moi Radio Cos. Iso que quere dicir? Bueno, a nosa lenda neste disco é falar un pouco das cousas que están á vista e non se ven ao mesmo tempo, que viven nun mundo de invisibilidade, digamos, non? Por exemplo, pois as hortiñas que hai de arredor das grandes cidades de Galicia, que son hortiños pequenos, as saídas das cidades, que pasas por elas, entras, sales, e cando te metes dentro e ves, hai un montón. E entón, bueno, un pouco ven a referirse que a música tradicional está un pouco, hai moita, pero está un pouco invisible, non? Un pouco ligado ao que nos atopamos nós tamén cando íamos polas aldeas, que a xente maior cantaba e mesmo os fillos non sabían que cantaban, os netos, non? E nos dicían, non, a miña nai non sabe nada, meu pai non sabe nada, despois eran grandes tocadores, grandes bailadores, non? Grandes artistas. Namoreime dunha nena porque la cantaba ben, agora morro de fame, o cantar non me mantén. Bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada, de bailar Carmiña, miña namorada. Ei, Carmaneiro, que me dea un pau, dolle un beso. Sede Carballo, grítame. Alegría de Oladea, alegría de Oladea, non hai maior alegría que la barriga chea. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada, ven bailar Carmiña, miña namorada. Esta noite maila e outra pasada, avalei unha pereira que nunca foi avalada. Ven bailar Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada. Ven bailar Carmiña, miña namorada. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada. Ven bailar Carmiña, miña namorada. Eu a gaita, pois, é unha parte do meu corpo. É como se teño 10 dedos e para mí son 11. Porque é unha cosa que está dentro de mí. Que non podría vivir sin eso, non sei por qué. Entón eu, cando me agarro á gaita, é como se agarrar un rapaciño destes que acaban de nacer ou que ten poucos anos, que eu mismo se te agarras a ele, que o tes así. Bueno, pois eu collo a gaita aquí e síntome tamén agarrado a unha cousa que me quere, que me gusta, que me quere a min e eu que lle quero a ela, non? Estabas aí falando dos abrazos, eu
Por momentos decía, que me estará falando? Da gaita ou de Maruja? No, Dos abraciños que lle daba Maruja? Perdona que che vou interrumpir outra vez. Ti non interrumpes, ti estás na túa casa e falas cando que debías queres. de decir a verdad. A ver, di a verdad. Porque eso, a primeira vez que quedei sorprendida, por estar casados, levábamos tempo, dicía, bueno, non sei se dicía por decir ou era a verdade, dicía que me quería moito, sí, pero máis a gaita, que non me cambiaba a mí pola gaita, antes a gaita que a muller. Non anoche cambiando hoxe. Me cambian da hoxe. Chicou un ollo, e fun a bailar con ela, e repetín o baile unhas cuantas veces, e bueno, con tal afecto foi que me quedei con ela. El tiña esa pillería que... Eu era gaiteiro, Home, claro, pero tiña no mesmo sitio que a todos. E os gaiteiros teñen que ser pillos porque... Pillos non, listos. Pillo é calquera. Hai que ser listos. Sí, claro. Para todo. Aquí hai dúas xeneracións neste intre, non? Dúas xeneracións que estamos unidos por un eixo común que é a música. Nas tres primeiras grabacións que fixo a Roda, o Fito estaba sin barba. Pero non é porque non tuve a barba, é porque afeitaba. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe, vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Vai o gato metido nun saco, vai o gato pra terra da laxe. A xente, eu estou convencido de que era a Roda. Que era a Roda e o público moitas veces te leva, te está levando e tú te das conta que cando se abre o telón a plaza está chea, sempre. Podes contar o detalle aquel daquelas rapazas? No, que miña xente xove que firmamos un autógrafo aquí. Levantaban a E dixe, os novos, vir para cá, que fajo eu aquí? Escapaban, os novos escapaban. Tive que firmar eu. E Fito firmando a todos, pero... Bueno, ao principio Fito era moi tímido. Moitas veces dicen que iso que o cantar que ven, unha virtud que ven moito diso, de que pola timidez. Pode ser.
Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E come cosa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo levaron preso porque andaba co carallo teso. O Manolillo pasía moi ben do seu carallo, non manda ninguén. O Manolillo pasía moi ben do seu carallo, non manda ninguén. Eu creo que a roda forma parte da historia galega. O meu soño é que siga viva a roda. Eu creo que se foi unha persona igual toda a vida. E borraré así, da roda que siga para diante. Por aí unha roda, ten que rodar. Cando me case teño un galo, xa miña nai me ten que dalo. Cando me case teño un galo, xa miña nai me ten que dalo. Cando me case teño un polo, xa miña nai me ten que dar todo. Cando me case teño un polo, xa miña nai me ten que dar todo. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. Ay, la, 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 la. Ay, la, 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 la. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. E pousa, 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 e non me toquen aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toquen aquela cousiña. Aí levo moitos anos. Desde que empecé a tocar, desde que empecé a coller uso de razón, como se dice, ¿no? E tira para adiante. E canto, xa digo, canto máis festa, para mí mellor. Porque justamente, porque xa nací eu, xa nací con isto no corpo, eh? Ponte aí, xa, ponte aí. Tens cuerda, sigues tendo cuerda. Hasta cano? Sí que sí. Cando me mandan parar. Cando se van parar quen? E o que manda. Diz que hai un que manda, non? Sí, É o que goberna o mundo, non? Sí. Cando ese manda parar, non me queda máis remedio. Fumas, Sí. comes, queres, Sí. bebes un chupito de vez en cando. Ai, sí, sí, e todo me cae ben. Todo me cae ben. Todo me cae ben. Xa digo que é unha vida así, isto eu xa nacín para isto. A ti se che quitan a gaita? Ai, se me quitan a gaita xa acaban comigo. Entón, é mellor que me enterren xa.
Defíneme unha regueifa. Unha regueifa, o que no noso país é unha controversia... Entre dúas persoas por medio dunha cuarteta, con rima asonante a consonante... Bueno, así dito en teoría, un pouco lioso. Que ten versos 8 sílabos e riman os pares que soltos os impares. Taca, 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 taca. O caso práctico que nos estamos leando. A ver, Pilar, sí. tú dime unha palabra. Bueno, Televisión. Aí está, aí fala. Ves, Va, como tú eso é fácil. Ves, tú xa sabes cal é a Acabado fácil. en on. Outra que rime con televisión, por exemplo. Camión. Camión. Poríamos televisión no segundo verso, camión no cuarto verso. Isto é un programiña faise na televisión. E agora que máis? Ta, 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 Pero ta, aquí hai moito ruido porque pasou un camión. Díchelo, díchelo. Eu sei que el ten aí unha teima, que el quere ser o presentador deste programa. Sí, sí. Quere ser. Bueno, no, si me contratan ou non, eso a min que mare me dá. Como ti collas a gripe, eu presento a Lala. E fixo ben, Ai, ti é máis o garuncho, enamorar o portugués, eu vou enamorar a esta que me gusta madurez. Manda carallo, sí, señor. Compañeiro de meu lado, non se sabe se ti ou ela, cal estará máis caducado. Tem o cabelo branqueado, está ao pé do seu velhinho. Não te metas com a senhora que ainda leva no focinho. Vou-te dizer unha cousa, ai, vou-te dizer deste modo. Ai, Pintiño, meu amigo, a estas horas vai-che todo. Ai, escoítame, garuncho, que es un pouco desagradable. Ai, miralle ben pa cara que a bella é aproveitable. Non faja caso destes tres, que eu non teño rabieta. Os tres andan do revés, máis presente mal Juaneta. Eu tenho voz de profeta e toco as minhas violas. Uma senhora tão linda ainda rompe meias solas. Vou-te dizer unha cousa, vou dizer verdade fonda. Se non fora polo pelo blanco, a muller está ben cachonda. Non lle presente a neta, que este home é un perdido. Ai, preséntame a min, que sempre resolvo o partido. De cabeza o Benito, sempre che fou ben ausente. Non ves que está tan fermosa, é cousa da permanente. O canário é diferente. Vou cantar as minhas trovas. Se vos gostar máis das velhas, eu cá gosto máis das novas. Estábamos falando de que Aurora casouse 2 veces e Dolores non se casou ninguna. Ninguna, porque xa te estou dicindo, o casar vai na fortuna. Unhas casan 2 veces, outras non casan ningún. Claro. Estas mulleres teñenvos unha copla para cada cousa. Vamos a falar dos homes. A ver, a quen lle sale unha? Moito miras cara a min, sei que me queres comer. Nin sombroa, nin molete, nin viño para beber. Se queres que te escribe, mándame papel de Cádiz, o tinteiro de Madrid e a pluma de Buenos Aires. Moito miras cara a min, moito me choscas o ollo. Son criada de servicio, non pode atender a todo. Ah, claro. Tiña un cabecinho feito que leva medio forrado. No outro que queda libre, van os ratos co rabo reviritado. O amor que ha de ser meu, ha de beixar da montaña, ha de ter cadeia de ouro na cabeceira da cama. O amor que ha de ser meu, ha de ter o cu de pau, a barriga de menteis, as pernas de bacalao. E decíades entre vós que antes os mozos de alguna maneira moceaban así. Claro, era unha maneira de ligar, que decimos agora. E ainda lle chamaban máis ben perrefeos. Perrefeaban, chamaban perrefeos. Era seguido. Aí baixerve o prado e xuntábamos nos cada 3 ou 4 e cantábamos ali hasta 9 da noite e depois pillábamos a ervinha e íamos para casa. Passeávamos e saíamos a cama. Vamos, Carballeira! Queres que chaia a lúa, penso soy os meu amore, que mentre los desabertos a lúa pensa que hai sol. Se chove deixa chover,
Xorballa, deixa orballaré, que eu ben sei das abrejadas onde me ir a abrejar. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen por riba de nós. Troco miña rula, non te troco meu amore, nin pola prata da lúa, nin polo ouro do sol. Que o sol prende nunha liña, as estrelas nun cordón e lúa con fío de seda, a ti no meu corazón. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, mas que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen, non, por riba de nós. Isto ven eses camións da carretera e sempre ando a barriscar e a cantar. Barre, barre, miña vasoiriña, hai máis dun ano que non barre la cociña. Habana, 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 Habanador, Habana, Habana, Habana e fai calor. Daqui non saio, daqui ninguén me tira, daqui non saio, daqui ninguén me tira. E o señor teña paciencia de esperar. E unha mãe con 4 fillos, onde é que ela vai morar? Unha mãe con 4 fillos, onde é que ela vai morar? Eu non teño sentido ningún, meu filliño. Un día un par de mozas dixéronlle: Felicia, de onde sacas tanta vitalidade? Ti que lle contestaches? Ai, mira, unha vez fixeme a madrileña: mira, señora Felicia, voulle facer unha pregunta. Usted come moito, non para andar así moi ágil? E dixen: non, moito non como, pero mira, bebo un Cuba Libre e fumo un porro, ya me parece, ya me parece. A muller comeu como pan. Ela creou-mo. E despois pusime adiante. Ti sabes o que é un porro, Felicia? Eu sei des que fuman os drogados. Non é des drogados que fuman os drogados. Un pitillo de risa, sí. Pois, debe ser, eu na miña vida vim nas miñas irmás. Pero eu dixen que era muller porque... como a mí pode ser calquera con 81 anos. E despois puñeme a cantar. Pode ser calquera, calquera. Conoce o seu así. De 81 anos que van a estar 5 da mañán a cantar e a bailar. Así. Digo eu, Benjamín, a noite que nadie, a mañán que nadie me esperte, a mañán comemos bocadillos. Pero ás 9 xa me gustou a peixe, tiña a miña cama feita, lavada, o meu cafecito, e despois faga a comida. E despois digo, e non che doen as pernas? No, nada. Non che doi nada? Nada, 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 nada.
a vida de antes nos povos, que había bullicio, había vida, salías polas calles, os nenos estaban xogando na calle, os vellos salían, falaban, os traballos eran comunitarios, había comunicación entre uns e outros, e hoxe eso perdes. Entón, un pouco en Vilanova queremos recuperar un pouco ese sabor, así que deixan a vida de antes. Ti que botas máis de menos, Xulia? Home, eu voto moitas cousas de menos, pero o que voto moito é a perda da humanidade. Antes pasabas, saludabas, e se tiña algún problema contábacho, se tú necesitabas axuda ildábacho, quer dizer que había máis humanidade, máis comunicación. Os homes que naceron do 1925 para atrás do Rosal, máis do 90% todos pasaron pola tilleira. Os tres tilleiros. Eu fui un tilleiro en España, en Madrid, en Zamora, en Valladolid, en Lugo, e aquí en Ourense foi onde me perdín máis. Porque aquí traballei pola miña conta cerca daqui. Hai que saber cortar, que isto que estou facendo eu aquí, tender que o que fai aquel rapaz ali, logo encañar, pero a clave principal do ser boa tella é o cocer. Isto é terra que non debe de ser ercilla. Isto é terra, dicimoslle terra vegetal, que a secamos e tamizámola para que axuda a laborar, que non se pega aquí no banco. Ten este sistema, este. Estábame preguntando si anda por aí o rebo, onde teu ni un delito, non se llevo a eso, non me entrollo a Benito. O Benito de Mono, Tenderon. non te me pases a raya, Benito troxo chaleco, e troxo casco menos talla. Ese baño, ese para que sea máis bonita. Eu de 13 anos, xa salindo Rosal, hasta Pereiro de Aguiar a pé, para traballar nunha tilleira. E aos 5 meses de temporada, desde Pereiro de Aguiar ao Rosal, a pé. Había que ser somente iso. E logo chegar á tilleira e traballar o mínimo de sol a sol, que lle dicían, pero era máis ben de estrella a estrella, sabe? Esta roupa pois moi cómoda como que non é, aínda que eu sinto-me moi orgullosa de levala. Eu levo a cesta para levar os queixos e as pitas que comprei hoxe aquí na feira, que hoxe vedes que aquí hai unha feira moi boa, ou non? Andamos poñendo respeto e controlando a xente, e vendo que se cumplen ca legalidade e que andan as galiñas como teñen que andar. Con que vos quedades? Sentímonos afortunados en poder traballar nesto. Eu hoxe son o home máis feliz do mundo, porque para min isto é o soño ideal, poder facer aquilo co que máis disfruto. A satisfacción que para min produce ver, por exemplo, nas persoas maiores, eles pensan que están arrinconados, pensan que non son útiles para a xente, e senón que todo o contrario. E, sobre todo, útil para a nosa terra, manter a esencia do que somos, é dicir, que aquilo do que nos formamos parte, a nosa cultura, perviva a través do tempo, e se tú te empapaches e viviches a tua cultura, que esa cultura continúe.
especial porque levo por aquí 50 anos. Sempre atopas algún amigote da infancia ou un fillo de algún que xa non está. Estás no barrio, te olvidas do mundo, ves unha noite aquí e sales ás 5 da mañá, pero te olvidas do mundo, que me apetece unha tapiña, que estamos ricas, e veña a comer unha tapa e tomar un vaso de viño. O viño tamén se toma ben. É un rioxiña curioso, non che dá ardores, entendes? Está ben, está ben. Porque nas tascas, todas as cantareiras que vemos hoxe, xa se fai 50 anos, 60, 70, 80, nas tascas se xuntaban 6 ou 7, había cada cantante fenómeno, cada muller, fenómeno. O sea, que nos está... Que cantavades nas tascas? Foliadas, pandeiradas, maneos... Cántame un cachiño de algo. Ai, aquela que ven ali, ai, parece a miña cuñada, ai, apretada da cintura, ai, coloradiña da cara, ai, coloradiña da cara, ai, la lelo, ai, la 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 la. E ti telo, e non queres dar, e despois de bella alo de salar, alo de salar, alo de salar, e ti telo, e non queres dar. No, xa acabamos facendo aquí unha foliada, un mastín. Mira unha cousa. Que tranjalleiros son. Está seca. Está a palleta, moi seca. Está seca. A gaita para mí foi sempre casi un orgullo meu. Tocar, saber tocar. Gustoume moito sempre tocar a gaita. E, bueno, non son o gaiteiro mellor que eso, pero un pasable. José é un deses gaiteiros que pois, seguramente non volverá a ver outro, porque ten unha técnica que realmente é espectacular, o sea, desde o punto de vista dos que tocamos a gaita, as cousas que fai el son moi difíciles de facer. Eu gostame tocar así como toco eu, as pezas moi picadas, chamámosle tocar a golpe, eso. Eu sabes que fago isto aí, eso a tocar a golpe, eu chamaba antes tocar a golpe. Outros dicen picar as pezas. Picar, técnicamente, significa facer un silencio, é dicir, facer un silencio entre nota e nota. Os gaiteiros normalmente non nos facemos, é dicir, a gaita está sonando continuamente. E José sí que o fai, o sea que realmente fai picados de verdade. Iso é o culino dun gaiteiro que había no Vilar da Cuña, que tocaba o que quería, tocaba así, pa, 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 pa. Tocaba ele naquele pueblo, que ele daqueles pinos, ali está o pueblo estupendo. Estaba ele tocando ali na festa. E eu fui e xa levei a gaita, xa, pero eu non toquei, pero mirei para el ben. Que cho digo? Digo a cousa por outra. Mirei para ele no papel.
gaiteiros tamén me dixeron que vos picabades un pouco uns cos outros. A ver quen toca mellor. Eu non sei, eu non. Venga, José, confesa. Quere, non, mira. Non hai certa competencia, Bueno, casi, eu vou dicir, eu para min sempre miraban os gaiteiros. Sempre Onde miraban. estaba eu tocando, mira, eu casi non debería dicir o que é chufarse, pero é feo chufarse, pero eu cando estaba tocando nun sitio por aí, nun pueblo, pois había gaiteiros, todos estaban ao redor, mirando para mí e tal, pero como fai? Vía a xente bailar, tocaba un paso doble, pois víase que bailan un paso doble, tocas unha rumba, veis que bailan a rumba porque é diferente. Se veis xente que non sepa bailar, é mellor non mirar para eles. Perdente. A mí, claro, ¿Sí? claro. Se veis a xente que baila, é que te lías máis. Entonces, ainda faz por facer o mellor, e todo vai en ritmo. O gaiteiro e os que bailan. Ai, Jesús, que demo de bella, ai, Jesús, que cocinas ten. E despois que la poña menllana, que se deite con ela tamén. Que ellas poñan ben xuntas. Ela quer que lle laven as puntas, ela quer que ellas poñan ben xuntas. Ai, Jesús, que demo de bella, ai, Jesús, que cocinas ten. E despois que ellas poñan ben xuntas, quer que lle freguen tamén a sartén. Quer que lle quer, que ellas poñan ben bastas. Ela quer que lle fagan as papas, ela quer que ellas poñan ben bastas. Ai, Jesús, que demo de bella, ai, Jesús, que mangoneteira. E despois que ellas poñan ben bastas, quer que lle roben a chiculateira. Que lle fagan a cama. Quer que lle quer, que lle poñan ben llana. Ella quer, que lle fagan a cama. Ella quer, que lle poñan ben llana. Ai, Jesús, que demo de bella, ai, Jesús, que cocinas ten. E despois que lle poñan ben llana, que se deiten con ela tamén. O do baile da regueifa. Ai, do baile da regueifa, Eso sí. cando se bailaba, Josefa? Ai, bueno, cando había bodas. Cando había bodas, sí. Cando había bodas, tanto verán como inverno. A comida facíase. Unha comida na casa dun e a comida na casa do outro. Ai, non me digas. Sí. O xantar nunha casa. Iso era así. E a sempre. cea noutro. Así, sí. E despois íbamos á eira. A eira? A eira, non, a eira bailar e despois partir a regueifa, o bolo, que había que partilo. Pan feito na casa, en fornos de pedra.
porque era pan macizo. Entonces ese pan partíase en regueifas, así, pedaciños pequenos para cada un. Regueifas era como lle chamas os cachos de pan. Efectivamente, chamaban regueifas. Entonces eses pedaciños, a cada persona que había na eira dábaselle unha rebandinha desa. Había que partir para todos. E despois bailábase. E despois a bailar todos. Cando vas a falar coa xente maior e che conta como facían antes, a xente se traballaba moito as coplas e os bailes, incluso os músicos, o que fora o mellor gaiteiro era o que máis mulleres e máis fama levaba, non? Para min, o que realmente me enche desta actividade é poder divulgar o que era a tradición de antes e o que estamos a perder, porque se non hai xente como a nos que está a recuperar, isto pérdese. É unha zona na que hai moitos grupos, moita xente que toca, que canta, que baila, moitísimos. E daste conta de cantos son cando chegas aquí a Foliada e ves toda esta xente, uns máis maiores, outros máis pequenos, outros bailando todos así, pasando genial. Outra joven diu, non tivo máis que vender, vendiu hasta más do niño coa gana de comer. Ai la la la, ai la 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 la, ai la la la, ai la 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 la. La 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 la, ai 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 la
esas pezas que bailan? Porque sí que teñen que ver coas modas de distintos momentos, non? Sí, foron integrando, foron collendo un baile de cada época que foron vivindo. Entonces bailan a muñeira, bailan a xota, despois bailan unha peza que foi unha banda sonora dunha película que foi moi famosa, que era o Ballón de Ana, que é unha especie de rumba. Bailan tamén, agora últimamente montaron un valse, quizá a peza máis antiga de todas as que bailan sexa os fuelles, que lle chaman eles. Os fuelles son? É un paso doble que conoce todo o mundo. La ran lan lin lo lan lo lin lo lan lo la. comunidades agrarias gandeiras, as comunidades tradicionais que dependían do campo e do traballo no campo para vivir, non tiñan sempre a certeza de que o sol volvería a recobrar esa forza que tiña antes, de que a natureza volvería a espertar e de que a terra volvería a dar os seus froitos. De aí que ao longo da historia e ao longo de todas as culturas se desenvolvan ritos favorecedores de este renacer da natureza, non? E, ademais, ritos esconxuradores dese inverno, desa escuridade. Entón, o entroido é o que nos queda deses ritos de expulsión do inverno e deses ritos de regeneración e de intentar avivar e despertar a natureza, que é a base da subsistencia deste tipo de sociedades. Carnavales de Castro, a la judía, era a cousa máis bonita que había. Vou o sábado a tarde, toco de noite o sábado, toco o domingo todo o día, toco a noite, toco luz todo o día, toco a noite, toco martes todo o día, toco a noite. 4 noites e 3 días.
aquí é para bailar. E se bailan mal, Que pasa? eu sigo tocando igual, pero poñome de cucarelas. Entendes ben? Entendo. Unhos fulanos que bailen ben fan tocar o gaiteiro ben. Hai que ir ao monte buscar a madeira e xuntar entre os rapaces e as chavalas e agarrar e colaborar todos para facer isto para unha tradición de a divertirnos, de inverno, un martes, jueves, sábado e domingo. Sachadeiras do meu millo, sachaimo meu millo raro, de milleiro e milleiro. Que pongo-me deitada a Buenos Aires, me voy mañana. A tradición que había era isto. E os domingos de verano, os domingos aí, abaixo, festa de Pandaria. Eu creo que aquí por esta zona, en calquera sitio que vayas, vas topar un bo serán. É certo, porque aquí consérvase moitísima a tradición musical e sigue habendo moito serán. Xeralmente, cada sábado temos serán a rachar, como esta, así, con moito follón.
Nos íbamos as folladas en outubro, entre outubro e noviembre. E collíamos o millo e tal, pero despois facíanse de noite, porque de día había que traballar. Algúns traen xo rei no bolsillo, outros. Que é o do rei? Que é iso do O rei? reis era unha espiga roja, moi roja, moi... Unha espiga de millo roja. E que pasaba ca espiga roja? Pois coa espiga roja, cando repartía no medio da follada a espiga roja, a moza que a topaba, ou a persona que a topaba, para o mozo, a moza. Sí. Ser o mozo mellor, iba por ali por aquelas vellas e mozas e todas, a daba un abrazo e un bico. Mira dela, mira que día, ela xa era un mozo mellor. Mellor que as mulleres, non? Home, claro, porque tiña menos vergonza das mulleres, sempre. Así que... Non é que non lle gustara, pero... Que non facía era un mozo. Sí, sempre era un mozo. Entón aproveitábase coa calabaza que lle gustaba. Parabas un poquinho máis. O moito máis. Non me digas máis. máis. Ali se que era a folleteira. Que picantonas eran. Ai, ai, sole lucero del día. La muda que fa. Prometeu-me canto tiña. E agora que estou casado, só me deu duas galinhas. Ai, que vos está isto, despois de terminadas follares, é unha maravilla. Son voltas que o mundo dá. Son voltas, xa é noite de Navidad. Son voltas que o mundo dá. Son voltas, xa é noite de Navidad. Cando son de día,
Levántate, maio, bastante dormiche, pasa o mundo e non nos sentiche. Señora María. Creo que esta casa que che sona, ¿no? Ui, canta xenerosidade. Mira, mira, castañas. Vou coller unha. Están tirando castañas. Que tipo de castañas son? Son castañas secas, No para que non está sin pelar, hai que comela, acuérdate. Nada, Maya. Digo que esta casa que che sona, ¿no? Sí, a miña bisavó, a miña avoa e a miña nai. Son xenerosos nesta casa. Sí, creo que sí. É certo que cando a casa é xenerosa cántaselle unha copla e cando non cántaselle outra. Cantarlle outra. Últimamente non cantamos a da xente roñosa porque non hai, toda a xente vota. Non hai xente roñosa todo. No, creo que no. A ver, vamos, esta casa. Vamos, esta casa é... Vamos. Esta casa é de pedra onde vive unha doncella. Esta casa é de cristal onde vive un general. Estas portas son de ferro onde vive un caballero. Tire castañas, tía Narcisa, tire castañas que as ten na camisa. Levántate, maio, bastante dormiches, pasa o burro e non o sentiches. Levántate, maio, bastante dormiches, pasa o burro e non o sentiches. Bueno, xa vedes, a tradición foise cumprindo. Os veciños do barrio do Castelo cumpriron un ano máis, saíron en procesión, vestiron 3 mallos, con eles percorremos Vilafranca e con eles chegamos aquí á praza. Tamén cumpriron ca tradición de sempre de ser os primeiros. Que tal, Mallo? Chegamos ben? Sí, todavía conservamos algún poco de fuerza. Estamos en perfecto estado de saúde, tengo a cara estupenda. O sea, un poco descolocadas ya las cañas, pero todavía nos mantenemos para una última tumbada. Que va, o estilista fixo un traballo exquisito. Bueno, no hay queja. Sus años le ha llevado. Espera. Mejor, que ya nos deitan ahí y fuera, y ya nos lo quitamos. Chegou un momento desexado de deitarse e tomar un groliño de viño. Sí. Este maio é un reflexo dun de tantos carballos cheiño de carrabuxos que os incendios secaron. Puxenlle flores do campo, como aos mortos, para choralos. Deus queira que nunca máis vexamos os montes queimados. Incendiarios, concienciaivos. Titulas as coplas o octoxenario solitario, porque son en solitario. Ti cantos anos levas facendo maios? Pois facendo maios levo uns 30. Pero facendo coplas levo uns 60. Porque resulta que eu, claro, era o máis tolo e o máis vello. Porque levo... Xeches o máis tolo e o máis vello. Claro, sí. Porque de poetas, músicos e locos todos temos un pouco. E cando te plantexas facer un maio, que é o primeiro que pensas? Pois primeiro, ao mellor estou na cama desperto, estou xa imaginando como vai ser. E está no mismo, e de eu dixo, pois vou facer tantos incendios, vou ir contra os incendiarios. Entón traigo unha muestra do que son os incendios. O bonito que son os carballos da nosa Galicia, cheiños de carrabuxos e que queden secos polos incendios. Que leva este maio? Que leva? No, musgo leva pouco? Musgo non, o musgo leva noises. E dicen que o musgo que hai que restringilo, que está desaparecendo. Entonces eu é ecológico, non poño musgo. Eu poño un maio, carqueixas, uces. E o teu que é? Tradicional ou artístico? O meu é inxebre. Ourense é a provincia da nosa verde Galiza, que ten máis prestixio e fama no mundo en toda España. Está de capa caída esta nosa mellor festa. Hai que revitalizala para que non desapareza. Estamos na casa de Carmen, estamos diante dun ramo que é o símbolo do botifora. Isto nos indica que Carmen ten unha bodega de viño
donde a Furancho o viño novo. Os taberneiros poden vir a probar o viño aquí, que Carme lles pode vender. E o que se soía poñer na base do barril eran 2 cuncas grandes. Unha vez que quedaban totalmente baleiradas, que se bebía o viño, podíamos facer o trato. Era indicativo de que o viño estaba bo e se facía o trato. Entonces, os taberneiros preguntaban aos seus amigos, os mellores clientes, que tal, facemos o trato? Sí, Facemos o trato. Entonces, o que facía o bodegueiro era isto. Cantarlle a adegueira. Rosalía en Punseiros, a condenada. Corto yo rabo burro, fixo unha saya. Fixo unha saya, nena, fixo unha saya. Rosalía en Punseiros, a condenada. As da la de arriba cando van cogando, espichan a vara e bailan o tango. E bailan o tango e maila muñeira, as da la de arriba non hai que nas queira. Trato feito, Carmen. Ven a vendero? Non, señor. Non ven a vender? Non, porque non hai quen compre. E logo que ven logo? Presumir con elas? Vas a presumir con elas? Presumir un pouco, claro. Pero ser asno ten unha talla grande, a que sí? E tú de onde eres, só que mala pregunta? Yo de Somao de Pravia. De Pravia. E o galego que taxe vai con el? Bien. Vaiche ben? Gallegos e asturianos dicen que primos e hermanos. Primos e hermanos. Imos ver os terneros estes a ver como son de guapos. Son teus, ó? Son teus, os terneriños estes? E logo quen é o dueño? Non sei, está por aí. Estará por aí, estará. Solos non están, para que solos non viñeron, que están presos. Mira que temos unhas terneras moi guapas, moi guapas, moi guapas.
Aquí hai unha vaca moi boa, moi boa. Perna fina, pouco hueso, mucha carne. Ya ten unha cría culona. Cando son colonas marcan 2 rayas na cacha. E esta vai ser moi bueno, un xato moi bon. Non me dediquei a comprar e vender, pero gustaban máis guapas. E as nenas tamén que fosen guapas. Dícese que o caballo regalado, que non se lo mira el diente, pero se é regalado, se se compra al cabo hai que mirar un pouco os precios e compensa comprar algo bon. E para ser bon hai que ser fillo de bon, polo menos, que senón ainda así degeneramos algo. Mellorar nunca, pero dunha muller feia un fillo guapo, malamente pode salir. Home, se o padre é moi bon, e se parece algo ao padre, tamén pode ser. Pero a miña como é guapa, temos uns fillos guapos, sí señor, e ben feitos, sí señor. Levou uns tempos, pero fixámonos ben. Hola, juventud! Que tal, modestiño? Estupendo, moi ben, E a gaita como se... A gaita está aí na parede. E a outra? E a outra regular, a outra non hai recambio. Non hai recambio para ela. E a túa? A miña estupendo, hombre. É logo, pois, eso gusta-me a mí. A miña non vai tan estupenda, Non, pasou. Estás gastado, hombre. Pois olha logo, a ver se se pode botar por aí unha peza. Quen é o primeiro? Este é Fomiñá, onde eu nacín. E este é onde fixen a primeira gaita, este é o taller que tiña meu pai. E aí fixen a primeira gaita no ano 39 en plena guerra. Hasta o 51, que despois que me marchei para a Ribeira de Piquín, fui cando fixen ali a casa e formei ali o taller. Eso é, xa choveu. A gaita galega para mí sempre foi o símbolo de Galicia. Sempre. Que digan que tal e que cual, pero non, para mí a gaita sempre foi o símbolo de Galicia. E os gaiteiros igual. Adiós que me voy del mundo, porque la tierra me llama. Adiós que me voy del mundo, morena la resalada. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti.
ti. A culpa de non quererme é que eu non te quero a ti. Que dirán por aí, que te quero e te amo e me morro por ti. Que dirán por aí, que te quero e te amo e me morro por ti. Cariño do reo, dime donde te lo niño. Nunca ponchiño de pelo, naquel mismo furadillo. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Que dirán por ahí, que te quiero y te amo y me morro por ti. Por que eras tan famosos? Éramos tan famosos porque daquela éramos os millores que había. Daquela non había outros millores. Había os leóns de Camos, que tamén non eran moi malos, eran bastante bons, pero non eran moi malos. Pero non eran moi malos de todo, pero non chegaban á nosa categoría. Nos daquela, era como dis falar hoxe, na gran parada, na sintonía. Sí, na Polidenoia. O sea, onde caían os terribles, aquilo Era terrible. Era terrible. Tiñan unha tequillita, se puña un por outro lado, e todos que entraban pola porta, pois se lle cobraba un algo, non? Para axudar os gaiteiros, para tomar algo e para esas cousas. E eu recordo, de pequeniño, a ver aquí isto cheo de xente para entrar, para poder entrar para dentro. Esperando vez para poder sacar un pajar aí e entrar para dentro. Que dirán, podirán, que dirán por aí. Que dirán, os terribles estamos aquí. Se o manantial ten agua, dá agua, verte agua. Se non ten agua e non é bo manantial, non dá nada. É unha sequía. Levas composto 241 con precisión. Sí, exactamente, con precisión 241. 241, aí hai de todo, de todo tipo. De todo. Eu a mellor collo a gaita, pólleme a tocar calquer cousa, facendo uns exercicios de mecánica. Eu a mellor nunha cousa desas sale unha luz. Unha chispa. Unha chispa dunha nota de dúas notas. Iso que baixou a musa, veute ver, e agora a traballar.
namorado da gaita. O gaiteiro ten que collela, ten que tocala, ten que preparala, ten que afinala, darlle moitos bicos a esa muller, que é esa gaita. E cando despois se pon a tocar a gaita é cando expresa todo ese sentimento, é cando canta, é cando rí, é cando chora. pon en valor? Pois ponse en valor ensinándolle a xente, simplemente. É así de sinxelo. É enseñarlo. É dicir, isto é o que hai. Estás nunha aldea e coñeces, poñamos por caso, no noso caso, 2 ou 3 instrumentos, pero se de repente che din que en Galicia pois hai 150, pois daste conta que a túa parte está aí nese todo, e entonces de repente colle valor, non? Se ti sabes unha lenda e de repente te das conta de que está dentro de 4.000 lendas galegas, colle valor, porque dis, bueno, pois non é esta cousiña só que eu tiña aquí que non lle daba precio, realmente isto forma parte de algo grande, de algo bon. Señoras e señores, aquí estamos os cejos que vimos de lujo e vimos todos xuntos porque solos non damos visto. Entón a cousa está en que se cheguen aquí porque é que non temos aparatos de profusión destes que son tan maravillosos e valen para escoitar ao outro lado do viño. Pero tedes que vir un pouco para aquí, senón acabamos esgorxados de todo. Entón imos facer o repertorio que facían os cejos antes cando nós éramos un pouco novos e co permiso da Guardia Civil que vexo que só hai un número que xa podía haber 2 ou hai a crise tamén lles ven a eles, carallo, madre ale. Moitas gracias hasta ahora mismo. Este romance trata dun home que ve a unha muller e el pensa que por ser rico pode levar a muller a donde queira. E a muller con toda a elegancia do mundo dicelle: quieto, chaval, que aquí estou eu para decidir a donde vou e a donde non vou. Estando na miña porta a la raiada do sole, vir un cabaleiro, ai meu amor, nun cabaliño andadore. Preguntou será casada, eu dixenlle si señore, preguntarame con quen, ai meu amor. E eu dixenlle cun pastore, vente comigo casada e deixa o pobre pastore, comeremos, beberemos, ai meu amor, faremos vida de amore. Vaite con Dios, cabaleiro,
Estou satisfeito. Eu fago o que me gusta facer. Por exemplo, co asunto do acordeón, é unha cousa que me gusta e estou satisfeito polo que fiz. Quen toca mellor de bolos dous? Tío, boi. A ver, poñedemos de acordo. Bueno. Daquela, para que supere o alumno maestro xa é complicado. A ver, como é iso do floreo? Explícadenos como é iso do floreo. Significa. O piribiribi, ese? Eso. Que fai máis bonito, fai o... A reviravolta, esta? Eso, é. Eso. Ai, estaban todas chaladas por ele. Todas chaladas por ele. Eu empecé a salir con ele e ainda non tiña 16 anos. Claro, eu era unha cría. A que non se acorda, Josefa, dunha feira que había baile no Salón de Carme, daquela que morreu? Que fóramos bailar eu e tú, acordaste? Sí. Acordaste? Sí. Home, Josefa, daquela estaba como a nata. Que eu tuve moito tempo sin botar novia, sabes? Que sabes o problema que había? Que eu iba aos pelos tocar e formabas un baile de la leche. Eu veña a tocar, a xente veña a bailar, eu veña a divertirse, veña a tal, a todo o mundo tiña tempo e tal. Pero eu, en cuanto pousaba o acordeón para descansar algo ou marchar, facer unha necesidade ou tal, xa a xente, oi, pendientes, onde vai o músico, onde vai coia, onde vai o acordeonista, onde vai tal. Dicelles, eu me cago en 10, os demais tedes máis suerte que queréis, porque tedes tempo a facer algo de todo, pero eu en cuanto falto xa todo o mundo pendiente. Se fóramos 7 ou 8 músicos, aunque faltara un, non pasaba nada, pero é que estaba negro, non podía encober. Había a veces algunha chica que me guiñaban de ollo e tal, eu sabía que querían de ganatar comigo e tal, pero nada. O rei do baile das novias.
Eu sempre digo que a voz é un instrumento máis poderoso que hai na música, non? De algún modo traslada os estados de ánimo, non? E todo iso notase así. É un instrumento máis vulnerable tamén e por iso mesmo máis forte. Ven a ser eu canto e a ser violento. O lago ten a onda, Deus ten o inferno. Ti tes dabondo, ti tes dabondo, co que tes escondido neses teus ollos. O trono dos monarcas, dos sabios trufos, a gloria do poeta, ouro do mundo. Dera iso todo, dera iso todo, por solo unha mirada deses teus ollos. Buscan os pitorreis pra fager niño, a erva santa que nace beira do río. Eu busco solo, eu busco solo unha mirada meiga deses teus ollos. Cando se pon a lúa atrás dos penedos, choran as estreliñas todas do ceo. Tamén eu choro, tamén eu choro, cando non me alumean eses teus ollos. Cando se pon a lúa. Non puderon comprarme unha gaita, de verdad. Éramos moitos, porque eu son o último de 10. Pero, sí, compraronme unha trompa. E con ela, pois, aprendín moi rápido a tocar a trompa. E xa me divertín algo de música. A música é moi cariñosa ademais cando non se vive dela. Vivindo dela non é así, pero é un tempo que se pasa grande. Tu puerta me tienes como si fuera un perrito de caza que te mordiera, que te mordiera, que te mordiera. Tu puerta me tienes como si fuera
desde a señora Josefa unha pandeireta e empeza a revolución da festa. Pinto, ti? Josefa é unha persona que aprecia todo aquilo que a vida nos dá, que nos dá moito, pero no momento que estás con ela o que transmite é emoción. Ela, cando sale de aquí, é para pasalo ben. Exactamente. Para estar agobiado, xa está poñendo as patacas. Manu, ven, xa que estás aí, que te temos aí ao lado. Que nos faltas ti. Que se aprende estando con Josefa? Que aprendeches ti? Yo ilusión de la vida. Es aprender a ser siempre positivo y tirar para frente. Eso es lo que aprendí siempre de Forza. Josefa. Esa fuerza. Aunque estea o corazón chorando, rindo sempre, nada. Non pasou aquí, non pasou nada. Ten que ser. Eso es un tesoro. Ten que ser, ten que ser. Esa é a frase, ten que ser. Ten que ser. Pois ten que ser que sexa. Mi Josefa e a mi Jadía e tío que Chepeta toca no zapateado e incluso a pandereta. Ai, la, la, hey. E o Pinto moito se gaba de que ten uns bons cantares. A tua música non vale nada, aquí os cantares son de bastavales. Ai la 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 la. Nos os dous somos chevos, eu quero che ser sincero. Mira si seremos vos, o Frances de telonero. Ai la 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 la, ai la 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 la, la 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 la. E non toca para nos que toca para unha princesa natural e de Jorjullos e chaman señora Josefa. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la la. Que é iso de darlle de beber a requinta? Que me dixeron que había que darlle de beber a requinta. Sí, bebe cando o requinteiro. Porque moitos dicen, a requinta hai que botar aguardente. Non. Aguardente. Hai que botar o requinteiro. No, como di Pepe, botar o requinteiro, despois bota o aliento. No, pero o viño. O viño daqui do país, como é ácido, pois eu polo menos. Botolle o viño, o sea, un pouco, bueno, mollala en viño, cando leva moito temporada, pois poño un corcho aquí, encho de viño, teño toda a tarde chea de viño, queda que casi fala. Pero bueno, tomando un pouco, falamos os dous. Pero o viño, sí, o viño, pois, que a aguardiente, pois sí, ablanda a requinta, pero seca o labio. Entón estamos no mismo, se pon a requinta sin aire non toca. Entonces hai que ter o labio preparado. A aguardiente seca moito o labio. Ablanda a requinta, pero seca o labio. Entonces o viño é o que prepara o labio e máis a requinta. Entonces, cando lle hai que dar de beber ao requinteiro, a requinta tamén ten que beber. Tocadesme outra peza para rematar así a conversa? Sí, como non. Sí? Sí, no. Veña. Oye, pues agora metemos igual de Sarandón, que é de aquí. Vale. Exactamente. Meu pai tiña a ilusión de tocar o romance de Don Gaiferos na catedral. Pero non chegou o tempo, morreu. Entón eu tiña a ilusión de conseguir que meu pai, aunque fose enlatado, tocara o romance. E foi moi bonito porque baixaron o botafumeiro e en cuanto empezou a funcionar ese vum, e puxeron o romance, pois só o sonido da zanfona foi unha maravilla. A xente calouse como un morto. Quedou completamente en silencio. E ti, como sentiches ti? Moi emocionado. Non podes evitar chorar. A min, esa febra, como me pasa a min agora. Sinto moitas veces non ter a meu paiola. Onde vai aquí, Romeiro, meu Romeiro,
donde irá. Camiño de Compostela, non sei se ali chegará. Longas e brancas barbas, ollos de 12 mirar, ollos gazos leonados, verdes como ahogado mar. Os pés levacheos de sangue, xa non pode máis andar, mal poca do pobre vello, non sei se ali chegará. E onde ides, meu romeiro, onde queredes chegar? Camiño de Compostela, onde teño meu fogar. Compostela é miña terra, deixei na 7 anos hai, reluciente en 7 soles, brilante como un altar. Óllase a min, meu velliño, imos juntos camiñar, que eu son troveiro das trovas da Virxen de Bonaval. E eu chamome Don Gaiferos, Gaiferos de Mormaltán. Se agora non teño forzas, meu Santiago mas dará. Chegaron a Compostela e foron a catedral, e así desta maneira falou Gaiferos de Mormaltán. Gracias, meu señor Santiago, os vosos pés me tesan. Si queres tirarme a vida, podes má, señor, tirar, porque morrerei contento nesta santa catedral. E o vello das brancas barbas caiu tendido no chan, echou seus ollos verdes, verdes como auga do mar. E o bispo que isto viu, ali o mandou enterrar, e así morreu, meus señores, Gaiferos de Mormaltán. Isto é un dos moitos milagres que Santiago Apóstol fai. Ti escoitaches tocar os gaiteiros de Souteiro? Sí. Tes 3 pezas que eran Teño de 3 pezas deles, pero despois xa antes, moitos. Despois, eso foi despois. E onde os biches, ti? En Órdenes. Viñeron a tocar a Órdenes. Claro, estaban os patróns ali na aldea, claro, sabe, sempre comentan, dicen, este ano en Órdenes vai haber boas festas, así, eu era rapaciño, escoitaba. E dicían, veñen 8 números nunha banda, non sei que, da Gravanxa, que é aquí... Na banda? Eso. A máis veñen os gaiteiros do Souteiro do Monte. Dicen, cara... Ño, a ti leveusche pestaña. Levantábame cediño pola mañán e iba para a Órdenes, daquelas salían os cabezudos. Non sabes que salían os cabezudos? E acompañando os cabezudos, pola cartera mal os cabezudos, eu pola acera, de arriba para baixo, escoitando neles. E carabello, pesquei 3 pezas e ainda as teño. E como os pescaches? Meteros aquí na cabeza nunca máis me esquenceron as pezas. Tocoi moitas das por máis, pero esa non me esquenceron máis. Non toca nada tampouco. Ca grabadora? A grabadora de arriba.
E eu se vou para bailar, non despois para outra cousa non. A festa, bailar, trollear, comer, non ve. Oh, bueno, pasase moi ben. E enseñaron a foto que tiña de 20 anos. Se a ve, non son agora. E ainda non son fea de todo para ser bella. Non saben, pero de moza eu non lle tiña medo de dizer. Eu iba ás festas, aí por bailes, pero eu era número 1, primeiro sempre eu. Tiña precio. A máis non me casei, porque non estaba de Dios. E tuve moitos votos. Pero estou contenta. Estou contenta por non ter home. Porque os homens son moi ridículos. Eu sei como son. Cantos anos tiña aquí? Ainda non sei se tiña 20, 19, 18, 19, por aí andaba neles. Pero era unha moza, pero guapísima. Oh, pero mire que perdí moito xa aí, que hai moitos anos. E os novos saben bailar, pero como o noso baile, nada. Deso nada. O noso baile non hai que non vai. E os bailes estes modernos que ahora poñen o... Os modernos son de manear o cu e o corpo e nada. Porque o que baila ben o noso baile é máis bonito que ningún. Vos non sabedes o que é o arrieiro. O arrieiro é unha peza, eu escoitei non unha vez. E puxérseme así o pelo de punta. Quen che enseñou a ti o arrieiro? Meu pai. Yo cantar do arrieiro é un cantar moi baixiño. Cántano en Ribadavia, resona no Carballiño. Ai, ruiña, ai, ruada, vinde mozos e vellosa, liada. De pasar o tempo, había veces, masivamente en Alemania, que nos topábamos que non había nada, nin con quen falar, ni ese, íbamos os dous un pouco camarote do outro e dalle que te pega. Tiñamos un casete así bello, daqueles que había de diante para atrás, e grabábamos, cantábamos algo, e así era a maneira que tiñamos de pasar o rato. Acordábanos a terra e ao botar tamén estas gallegadas e a botar isto, pois é o que pasa, polo menos oímos algo en que toquemos nós, pero oímos algo do noso. Porque no has de saber que te amo, vida mía. Porque no has de decirme si funde tu alma con el alma mía. E
E ao ser músico ligábase máis ou non? Moito máis. Ah, sí? Sí, sí. Eu, sinceramente, me gusta sempre, diante do meu palco, sempre vi algo, sempre, sinceramente. Importa si después me ves llorando un día. Cantas veces namoraches a unha moza con un acordeón? Non sei. Tantas, va! Non sei. Mira como di Abelino, así. Pois sí, porque ibas a tocar a un sitio desos e a primeira mirada que botabas de aquela gústame. Baixabas para baixo e xa te estaba esperando. Si acaso me preguntas, diré que te quiero mucho todavía. Vamos todos, máis menos, uns máis e outros menos. Se vive solamente una vez, hay que aprender a querer y a vivir. Ni moito ni pouco, pero máis moito. Máis moito, non? Toño, ligaba máis o cantante ou non? Naquelas festas dos salóns. Cada un facía o que podía, non? Eso non o dudo. Daquela non podíamos facer moito, oixes. Por que? Non vos deixaban? Porque andaban as vellas detrás de nós como centellas. Porque la vida se aleja y nos deja llorando quimiera. O mal era cando era o día da feira, que viñan todas. Claro. Era o problema. Aí había leña, Como que había leña? había follón entre elas, porque, claro, xuntabas dúas ou tres, claro, aí xa, pelos entre elas. Ben, non cho creo. Non, crees, claro, porque despois entre eles tamén había estaca. Ibas a Castrelo, tiñas unha, ibas a Folgoso, tiñas outra. En cada puerto Despois o día 5... o tema dos puertos, non? Erades uns pillabáns, No quiero arrepentirme después de lo que pudo haber sido y no fue. Quiero gozar de la vida teniéndote cerca de mí hasta que muera. Joaquín, o cantante debía ligar. Y un bigote de la testa, parece que te ha gustado. Por ese bico de Lores tengo el peito destrozado. Ay, di Lores mía, por ti he soñado toda la vida. Tú dices que cantar bien, la garganta no te ayuda. Pareces a miña porca, cando chucha lavadora. Ay, di Lores mía, por ti he soñado toda la vida. Y aunque somos de Arñelas, daquela triste montaña, y aunque somos de Arñelas, ojo que la vista engaña. Ay, di Lores mía, porque he soñado toda la vida. Yo raposo vai pro monte, pola rodeira do carro, levo sollor na cabeza, yo pude baixo do rabo. Ai, di Lores mía, porque he soñado toda la vida.
naite na zona, de borracha la arpera lambona, e teu pai tamén ten, de borracho la arpero tamén, e tua naite na zona, de borracha la arpera lambona, e teu pai tamén ten, de borracho gracias. Nunha caixa de roseira e de mármore un altar, un feixe de bellas cartas, cartas do meu tenro amar. Miña irmá fica esta noite lemas antes de dormir. Eu tentei no máis as vaguas, non me deixaron seguir. Cando a vida sexa morte e non haxa despertar, no meu leito de roseira, irmá, non has de chorar. Traime aquelas doces cartas, ponas no meu corazón, sempre estar con meu amado, sempre estar con meu amor. Nunha caixa de roseira e de mármore un altar, sempre estar con meu amado, sempre estar con meu amar. Titulei no Val Sanz. Está dedicado a unha rapaza. Pasa que ela non o sabe todavía. Un destes amores, así que temos acordeonistas nos festivais. Pero por Dios, Xan, que un home che dedique un vals. Que? Vais, pa caer rendida xa directamente. Sí, pero, bueno, eu creo que sí, que temos que compoñer un pouco pensando nas emocións, non? Por que non? Si en toda a historia da música se fixon cousas para as mulleres, os homes para as mulleres, as mulleres para os homes, non? Ao final é o final de case todo, eh? Sí, sí. Teñen que pensar que aunque non chegue, non importa, o camiño andado é o que vale. Vaia longo, todo cuberto de rosas, para algúns velas de morte, para outros velas de bodas, para algúns velas de morte, para outros velas de bodas. La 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la, la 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 ira, la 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 la.
temos que ir rematando. Eu non quero despedirme de vos sin que me digades sin os vosos soños para a música tradicional para as próximas décadas. Con que soñas ti, César? Home, pois o soño máis importante que temos hoxe en día é que a cultura galega se recupere un pouquiño deste baixón tan grande que supuso a crise, que se volva a retomar o gusto por festivais, por actuacións onde a música galega este presente e, sobre todo, que non haxa grupos que teñan que deixar de tocar ou que teñan que dedicarse a outra cousa porque non teñen un oco na nosa sociedade. O gallá que isto volva outra vez a onde tiña que estar, que podamos continuar facendo música, facendo que a xente disfrute coa súa música, coa música galega e que saíamos adiante. Se me permitides, xa que estamos rematando o programa, pois eu tamén vou permitir o meu propio soño que o Alalá tamén continúe e que esa música do Estreixadura, do Merlo, que sega soando no principio de todos os alalás. Iban polo prado abaixo, o merro e maila merra. Iban polo prado abaixo, o merro como era pillo. Meteu a merra debaixo, meteu a merra debaixo. Ai alelo, ai alalo. Iban polo campo arriba,